A Feira do Viño do Ribeiro chega este ano á súa 55 edición, cun programa de actividades que aglutina viño, gastronomía e música, durante os días 28, 29 e 30 de abril e 1 de maio, no recinto da Alameda no municipio de Ribadavia. Feira declarada Festa de Interés Turística de Galicia. Nesta edición participarán un total de 36 adegas que ofrecerán máis de 100 variedades de viños aos visitantes que se acheguen a Ribadavia durante estes 4 días da celebración. Unha feira que conta un ano máis cunha completa programación. Seguimos apostando por valores, non? Os valores que funcionan e que levamos apostando anos por eles, como son os cookings, as catas, os mulleres de recoñecido prestixio e cociñeiros que sempre apostamos por grupos Michelin, grupos Nove, non? Que teñan esa estrela, ese potencial para dar e maridar os viños e facelos inda máis e con máis peso, máis importantes, pois parécenos unha boa aposta, non? Entón, continuamos con esas apostas, continuamos cunhas novedades que se meteron fai 2 anos, como son os grupos musicais, a música ali en directo, non? Que tamén é unha cousa así, creo que a palabra non é maridar, pero bueno, marida ben e está ben sempre tomar un viño e distenderse un pouco. María López aproveitou para destacar un proxecto dos nenos de Entraprogramación. Cada un dos cativos recolleu na súa casa palabras vencelladas ao mundo do ribeiro e ao mundo do viño, coas que se deseñou un afio de uvas, a partir do cal se elaborou unha botella con 6 metros de altura que vai a estar ubicada no recinto para que os asistentes se tomen fotos con ela. Así mesmo, Juan Manuel Casares centrouse na actividade fundamental da feira, a cata popular organizada polo Consello Regulador do Ribeiro na Igrexa da Madalena. A cata comezará o sábado 28 de abril en horario de tarde e continuará o domingo de 12 a 2 do mediodía e de 4 a 9 da tarde. É unha cata absolutamente popular, unha cata cega, evidentemente, e donde entendemos que a xente que se chegue a participar deben ser os verdadeiros xuíces como consumidores e que dictaminen cales son os viños que desta colleita 2017 son os que merecen premios que se entregarán o último día, o día da clausura. A Deputación de Ourense colabora con esta tradicional celebración que se converteu nun gran escaparate dos viños desta denominación de orixe, ensinando ao público a calidade dos caldos desta zona da nosa provincia.